Que tal? Bos días. Paso a darlles conta da xeña institucional de Marea no vindeiro pleno do Parlamento de Galicia que terá lugar o martes e mércores da semana que ven. Presentamos, tal e como nos comprometimos coa Asociación Dereito a Morrer Dignamente, a proposición de lei de despenalización da eutanasia e do suicidio asistido. Esta é un proxecto onde vimos traballando desde o verán. Dixemos que unha das funcións de Marea no panorama político galego era a ampliación de dereitos e de liberdades, e unha das funcións esenciais desa ampliación de dereitos e liberdades é a regulación dun final de vida digno. A regulación da eutanasia e da despenalización da eutanasia e da regulación do suicidio asistido por riba da morte significa a regulación dun final de vida digno, algo que non pode ser de outra maneira nunha sociedade democrática avanzada como aquela na que dice a nosa Constitución que vivimos. O artigo 15 da Constitución recoñece o dereito á vida e a regulación de todos os perímetros da vida desde o inicio hasta o final. Por lo tanto, como condición indispensable non solamente para unha vida digna, sino tamén para o libre desenvolvemento da personalidade e o dereito a non sufrir tratos inhumanos ou degradantes, evidentemente se integra o dereito a ese final de vida digno. Queremos traer este debate aquí á Cámara Galega, porque é un debate que xa na sociedade está dado e, como saben, no ano 2019 Metroscopia fixo unha enquisa en todo o Estado e o carácter favorable á regulación da eutanasia e a súa despenalización era do 87% da poboación. É dicir, existe unha absoluta transversalidade social a favor da regulación e da despenalización da eutanasia. Vimos como en marzo de 19 Ángel Hernández axudaba a morrer dignamente a súa muller, a María José Carrasco, e iso lle costaba salir esposado e pasar nos calabozos os días onde se velaba a súa muller, despois de procurarlle simplemente un final de vida digno. Ademais, en Galicia recordamos todas e todos a historia de Ramón Sampedro, que nos fixo unha gran ensinanza ética sobre unha vida digna e o dereito a un final de vida digno. No seu momento, cando morreu María José Carrasco, además da medicina que lle proporcionou Ángel Hernández, o presidente do goberno daquelas en plenitude de funcións, igual que agora Pedro Sánchez, dixo que no caso de que fose condenado habería que indultalo. Desde Marea xa dixemos naquel momento e volvemos a reiterar hoxe que o indulto non é a solución. Os indultos están para solucións puntualmente inxustas que fan as sentencias, pero cando a regulación da lei en xeral está ben. Nos pensamos que neste caso o que está mal é a lei e, por tanto, hai que cambiala. Hai unha lei inxusta que castiga a eutanasia. Eso dá lugar a que conductas que non son éticamente reprobables nin moralmente reprochables, sino que contribúen eficazmente ao final de vida digno e, por lo tanto, tamén ao benestar no momento final da vida esteñan reguladas e sexan despenalizadas con intención de buscar sinceramente o consenso desta Cámara Parlamentaria. En Marea buscou unha redacción do texto que, fuxindo de maximalismos, poda concitar a unanimidade de todos os grupos políticos. Por que digo isto? Digo isto porque escollimos a mesma redacción que se formulou no Parlamento de Cataluña e recibiu o apoio unánime da Cámara de todos os grupos políticos, incluído o Partido Popular. Ben, por que traemos esta regulación á Cámara Autonómica se xa outra Cámara Autonómica o fixo? Pois moi sinxelo, porque a proposición de lei que se aprobou no Parlamento Catalán e que se trasladou ao Congreso dos Diputados decaeu como consecuencia da disolución anticipada das Cortes, como saben, para as eleccións do 10 de novembro. En consecuencia, nós o que queremos facer con isto é acadar un apoio unánime que nos permita con axilidade trasladar esta proposta de despenalización ao Congreso dos Diputados para, polo tanto, metela na xenda política do Congreso dos Diputados, para que seña algo que forme parte da xenda política dos grupos que teñen representación no Congreso e que, polo tanto, se debata. Ao longo da historia, houve hasta 17 proxectos de lei de despenalización da eutanasia que todos acabaron no caixón do olvido.
Señoras, señores, hai cousas que non poden esperar porque hai xente que está sufrindo e a nós nos corresponde fornecer os medios para que podan ter, se así o desexan, un final de vida digno. Por lo tanto, escollemos unha redacción que ten moito consenso na comunidade científica, na comunidade da bioética, na comunidade filosófica, é dicir, que existe en relación a esta situación un grande consenso social con ese respaldo do 87% e, por lo tanto, nos agardamos sinceramente que concite a posición unánime de toda a Cámara. Evidentemente, pues, nos aí estamos tamén abertos a calquera chea que quera facer calquer outro grupo parlamentario, pero parécenos que é unha regulación esta que nos propoñemos que directamente está encaminhada a que se a vontade poda suscitar o consenso de todos os grupos. Ben, esta é a nosa aposta en canto a proposicións de lei. Temos tamén unha moción que, consecuencia da interpelación que fixemos ao Goberno galego sobre a crise económica e social que se produce tras o peche das centrales das Pontes e Meirama. Miren, o peche das Pontes era a crónica dunha morte industrial anunciada e, polo tanto, o Goberno galego, igual que o Goberno español, tuveron 10 anos para facer unha planificación do futuro de reconversión industrial, do futuro de reconversión ecolóxica que non fixeron. Ben, nós o que queremos agora é que se lleve para diante os mapas de transición ecolóxica, os mapas de transición sostible de Galicia para que as macrocomarcas das Pontes, Ferrolterra e de Cerceda teñan oportunidades laborais que impidan unha nova oleada de migración nestas comarcas xa golpeadas e que xa empezan de novo a estar golpeadas polo paro. Queremos, ademais, que isto seña unha oportunidade para impulsar a industria das enerxías renovables e que seña tamén unha oportunidade para reciclaxe de emprego e para a xeración de oportunidades de emprego de maior valor engadido, non? E, polo tanto, a xeración de riqueza neta na comarca. Queremos, particularmente, ademais, converter Ferrolterra no grande hub mundial de carácter industrial da produción de eólica mariña. Saben que agora mesmo solamente se producen os jackets. Nós queremos que se produza todos os componentes e que se ensamblen todos os componentes das eólicas mariñas. Navantia tuvo capacidade para facelo, vendeu os seus dereitos sobre a construcción dos motores para a eólica mariña a Siemens, pode recuperalo e agora é o momento de facelo. Tanto o Goberno da Xunta de Galicia como o Goberno do Estado poden impulsar esta decisión e, polo tanto, nesta moción nos formularemos todas estas alternativas de futuro para estas dúas comarcas. Presentamos tamén unha proposición de lei sobre situacións concursais en empresas e os dramas sociais que veñen asociados. Vou explicar por lo que paga a pena, non? A raíz do concurso presentado por Muebles Hermida en Lourenzá, vimos como unha vez máis nun proceso concursal os traballadores deixaban de ingresar durante 4, 5, 6 meses os salarios os que tiñan dereito e que posteriormente lle recoñecían os xulgados do mercantil nos procesos concursais. Entón, sabemos que se deixa de cobrar durante 5 ou 6 meses, sabemos que hai unha masa concursal e uns recursos contra os que cobrar ese diñeiro, pero os traballadores e as traballadoras botan 5 ou 6 meses sin cobrar e despois, como consecuencia da propia lei concursal, reciben ese diñeiro. Pero durante ese ínterin hai familias que deixan de ter ingresos e isto é un drama social. Nos que o que queremos con esta proposta que vamos presentar a semana que ven? Nos o que queremos é que o IGAPE asuma unha función de adianto de tesourería para que as familias non queden sin cobrar durante eses meses. Para o IGAPE é unha operación económica que prácticamente ten custo cero, porque é simplemente adiantar uns cartos e despois subrogarse na posición xurídica dos propios traballadores no procedimento concursal. De tal maneira que, para que falemos claro, o IGAPE o que fai e adianta os salarios que despois recupera no proceso concursal. Desta maneira, para a Xunta prácticamente non ten ningún coste económico, simplemente un adianto de tesorería, e para os traballadores supón non deixar de cobrar durante o tempo de tramitación do concurso. Pensamos que é unha norma que ou unha proposta que pode solucionar moitos dramas. Bueno, vímolo particularmente neste último caso en Muebles Hermida, e ali lles fixemos unha proposta, os traballadores e as traballadoras pensaron que efectivamente iso podía ser unha solución para o seu caso e para o futuro, e nos queremos formular con carácter xeral de agora para o futuro en todos os procesos concursais, non? Que os traballadores e traballadoras saiban que o feito de estar inmersos nun proceso concursal non lles vai supoñer quedar 4, 5 ou 6 meses sin cobrar ca situación de drama que isto supón. Quero recordarles que en Vilanova de Lourenzá houve familias que non podían facer fronte ao pago do aluguer
e que tuveron que abandonar as súas vivendas. Ben, eso non pode repetirse. E entón, nos o que propoñemos é esta modificación que con un custe económico moi baixo, porque é simplemente dispoñer duns fondos que se reparten en salarios e que despois se recuperan no proceso en apenas uns meses, se poden solventar estas situacións. Finalmente, formulamos unha pregunta sobre os recursos disponibles en caso de fenómenos meteorolóxicos adversos e particularmente nas nevadas nos concellos de alta montaña. Vimos como nas nevadas dos finais de outono na montaña Ourensá e tamén na montaña de Lugo non se activou correctamente o Platerga, e iso nos parece grave, e non se activou correctamente porque a vicepresidencia lle escatimaba aos concellos os recursos necesarios para poder atender a limpeza das infraestructuras, dicindo que en parte eran competencia dos concellos e que eles non podían coordinar todo, etc. Ben, isto parecenos absolutamente inconcebible. Na alta montaña de Lugo e de Ourense neva todos os anos e, polo tanto, a Xunta de Galicia ten que ter os recursos suficientes para activar o Platerga e para que as situacións de emerxencia podan ser atendidas e que a comunicación dure o menos posible en caso de fenómenos meteorolóxicos adversos. E esa é o que nos formularemos, de que maneira pensa a Xunta de Galicia facer fronte no futuro ás previsións previstas no propio Platerga. Estamos falando simplemente do cumplimento dos planes da Xunta de Galicia e na mellor coordinación dos recursos para que a xente que vive no rural e a xente que vive na alta montaña teña as mesmas oportunidades que temos os que vivimos no resto de Galicia.